Bienvenidos a Enco Televisión, la televisión online de la Escuela de Música de Ortigueira.
non puido celebrarse por as circunstancias sobrecoñecidas derivadas da pandemia que estamos a sufrir e que sufrimos durante estes últimos anos. Quero agradecer ao alumnado, ao profesorado e á dirección o intenso traballo realizado ata o día de hoxe, así como en todos os proxectos nos que les se embarcan. Agradecer a tantos pais e nais que inculcaron as súas fillas e os vosos fillos o interés pola cultura musical. Agradecemento que é extensivo para os que non sodes tan novos e que, por a vosa publicación na Escola de Música, fan posible actos como o de hoxe que estamos a escoitar. Son horas de estudo, de ensaios, de desplazamentos e para os que viven das distintas parroquias dos distintos concellos. Das distintas parroquias do concello. Un tempo que restades a outras tarefas, pero que gracias a este sacrificio incrementades o tecido cultural e musical do noso povo. E, sobre todo, contribuídes a preservar a tradición musical que desde sempre percibe en Ortigueira. Porque non quero esquecerme do resto de agrupacións musicais, as de bailes, de teatro, todas as do noso concello. A todas elas, gracias polo seu labor, polo seu esforzo e pola súa colaboración. Gracias, como sempre, ao noso párroco, a don Javier, pola súa colaboración e a súa axuda. E tamén aproveito este momento para felicitar as festas a todos os veciños e veciñas do concello de Ortigueira, os que vivides no pobo e os que viven nas distintas parroquias, e tamén os que están fora, xa que estou seguro que entre todos e todas os conseguiremos que a situación que temos agora nos cambie. Pidovos moita precaución nas celebracións destas festas, a ver se o novo ano que ven conseguimos que a pandemia cambie e volvemos a aqueles tempos de felicidade que tiñamos antes. Este ano, pois, non deixaremos de recordar a nosos seres queridos e iso, que teñedes, pois, unhas felices festas, que o próximo ano sea un ano moi bon para todos e que volva outra vez a normalidade. Moitas gracias.